superar este síndrome da cuidadora? Vamos a ver, eu, por sorte, non sufro prácticamente ningún desas enfermedades que hai aí, por sorte. Sempre tomei o meu traballo como un aprendizaje. Eu tamén non que vou nunha que de noite me prepare para ir traballar. Non, hombre, pensas, actitud sempre positiva, enfrentar todo o que te encontres, intentar resolver, se podes, se non pide axuda. Despois, o ambiente no traballo é fundamental, ter un bo, pois, elevarse, levarse ben, non? Como dicimos normalmente, coas túas compañeiras de traballo, eso facilita moito as cousas, pero eu creo que, para min, o que me axuda é a miña actitud. A miña actitud sempre positiva, sempre. E intentar solucionar os problemas se podo. Se non, pido axuda.